é que a soidade é unha emoción. Non está aí recollida como emoción. Eu creo que é unha emoción básica. Pois como calquera emoción, non? Que che sirve, que é necesaria e que te protexe, eu creo que a soidade tamén é unha emoción que nace de ti e sirve para protexerte. Eu creo que sirve para revisar os teus vínculos e para revisar como ti te relacionas, é dicir, como ti te vinculas. Daquela, por exemplo, a soidade da xente vella. Nas residencias non están as persoas soas, todo o contrario, hai moitas persoas. Hai outras persoas vellas e hai coidadoras, enfermeiras, fanse actividades. Sin embargo, sabemos que a xente aí síntese soa, porque non están cubertos os afectos. A sociedade do benestar dinos que se ti eres productiva durante eses anos, non? Que corresponden á túa vida laboral, non che vai faltar unha cama e un prato de comida e todo o que ti queiras, que isto xa conectas, e xa ti és escrava, non? Durante toda a túa etapa laboral, ou seja, vas estar traballando por teito e comida, porque tal e como se puxo a vida, isto non dá para máis, pois pois seguirás tendo teito e comida. É dicir, non timos deixar morrer aí fora. Isto é a sociedade do benestar. Daquela, esa soidade síntese. Ti podes estar totalmente rodeada de persoas e sentirte soa. Ti podes ter esta soidade que é como que de repente sae de ti estando un día nun grupo de xente por un pensamento e que non é ningún pensamento, é como algo que sae de ti e de repente dices, estou con toda esta xente que a mí non me importan, nin eu lles importo, que non saben nada de min, estou aquí, non? No superficial, cando eu teño inquedanzas e teño problemas persoais que a nadie lle importan. E sentir unha soidade fonda, nun momento, sí, pois eu creo que é unha emoción básica. Igual que podes sentir unha tristeza grande que ti tiñas aí contida nun momento alegre. Esta é a miña teoría. Ou seja, a soidade debería recollerse como emoción básica. E recollela serviría para que desde a saúde mental traballemos con ela e ademais podamos admitir eu síntome soa. Porque que agora parece que soa estás ben. A ver, eu estou ben soa. Sí? Pero cando non sinto soidade. Esa diferencia entre estar soa e sentir soidade. Hai persoas que están casadas con fillos que teñen de arredor de si unha familia, que van a un traballo onde hai xente que pertencen a un par de grupos de socialización porque van ao gimnasio e a outra cousa, e sinten soidade. Poder dicir abertamente, eu síntome soa. Eu creo que isto sería un avance moi grande. E non comprar isto de porque soa, empodéraste, todo, sí, claro, eu empodérome, pero eu son un ser social. E son un ser emocional. Daquela, eu preciso socializar e preciso, dentro desa socialización, crear vínculos emocionais que cubran as miñas necesidades emocionais de afecto. Isto agora é como é todo tan superficial, pois a min parece un problema. Que pasa ca soidade? Eu creo que soas estamos todas, esa cousa que se di, nacemos soas, morremos soas,
é que o medo á soidade é humano, todo o mundo o ten, a forma na que te relacionas co medo á soidade é o que marca a diferenza. E daquela, o primeiro que tes que asumir é que como ser humano ti tes medo á soidade. Sí, isto así xa para empezar. Como podemos, ou seja, como me relaciono eu, ou calquera, non? Facer este exercicio de como me relaciono ca soidade. Eu, Patiño, persoalmente, asumindo que está aí, pensando precisamente na miña soidade, en como son os meus vínculos. Eu teño unhas poucas amizades fondas, coas que eu podo amosarme como son, sí? Ca que non teño que sentir vergoña de dicir sinto isto ou penso isto, porque profundizo o suficiente para saber que esas persoas pois están abertas a ver as miñas partes máis escuras, aceptarme cos meus medos, coas miñas dúbidas, daquela. Eu creo que aí xa está, porque é que ao mellor son 3 vínculos fondos, pero estes 3 vínculos fondos valen máis que 30 superficiais, onde eu saio aí, poño a cara antoña, unha coiraza, e son esa Patiño paxareira, ai que ben o pasamos, que divertido, que tamén está ben. Pero eu, se algo me aprendiu a vida, é que a persoa que te viu dentro, que sabe das túas debilidades, dos teus medos, destas partes escuras, destas partes, digamos, menos correctas, non? Con esta persoa tamén pode ser a paxareira. E ademais, eu creo que se produce algo moi bonito nas amizades fondas, e é celebrar ese ser paxareira, cando podemos compartir o superficial, cando de repente eu teño un destes dramas banais mundanos de que non sei que bolso poñer porque imos ir cear, e poder estar compartindo e mandándolle unha foto dunha tenda. Que che parece que isto tamén o podes facer con estas persoas? O noso tempo en xeral é limitado porque traballas e tes a túa casa, a túa familia, os teus michis que atender, as túas cousas. Que sentido fai? Sabes? Ou seja, ter moitos vínculos superficiais, claro, eso superficial tamén o podes compartir cas outras persoas. Fálase moito de ser selectivas nas eleccións e eu ás veces de amizade, non? Eu ás veces pregúntome como de selectiva eres, sabes? Ou seja, pois párate e pensa, estou sendo selectiva. E ser selectivas tamén require renunciar a vínculos. E desde esta superficialidade, desde este querer manter un fío con todo o mundo porque eu non quero perder a ninguén, sí? Pois non estou sendo selectiva. A criba é así, hai quen queda e hai quen marcha. A mí outra cousa que me chama moitísima a atención agora é a facilidade que ten a xente, precisamente porque se están relacionando contigo no superficial, en desaparecer, porque agora deu outra, viroulle o sentido, apareceu por aí alguén e ilusionáronse moitísimo cun novo grupo ou cunha amizade, está romper contigo, e o que lles costa, por exemplo, comprender que ti logo non queiras de volta. Porque neste saneamento mental
Eu na criba hai xente que queda e xente que marcha pola miña decisión. E hai xente que marcha que entendo que é a súa criba, e aquí non, é dicir, eu na criba desta persoa eu non pasei. Sí? E cóstalles despois entender, por exemplo, que ti sexas consecuente ca súa decisión. A min é unha cousa que a vexo cada pouco. É dicir, pois eu son consecuente ca túa decisión. Por iso digo eu sempre que a sociedade líquida parte dunha relación líquida contigo. Porque dende o amor propio é o amor aos outros, é dicir, ubícaste no mundo con amor, con afecto, e a aceptación de que alguén pois non pasaches a súa criba, non lle interesas polo que sexa. Se cho comunica mellor e senón, pois, quero dicir, hai moitas cousas que parece que van a arrancar e non arrancan, punto, xa está. Pois esa aceptación é un acto de amor propio, é un acto de respecto por ti, pola outra persoa, que ten todo o dereito a que non lle sirva, a non quererte. Porque digo eu, se ao final imos ter uns poucos vínculos, a outra persoa ten todo o dereito a ter os seus e que ti non sexas daquela. Desde o amor propio, ti non tes por que cuestionarte, por que esta persoa non me quere? Tía, a ela non lle sirves. E iso non di nada sobre a túa valía, di sobre a túa valía para esa persoa que non lle vales, punto. Pero somos millóns de seres humanos, é unha persoa. E é super bonito, é moi bonito, non? Saber que podes ser un todo para alguén que te quere, que te admira, que pon aí os afectos e o poñelos, cóidate, o do Principito, non? E ti eras un raposo igual a todos os raposos, pero ese tempo compartido xa te fixo especial, ti agora és o raposo maravilloso para unha persoa. E como tamén me parece fascinante, non? Como ti podes deixar, ou seja, podes volver a ser un raposo igual a 100.000 raposos. E está ben, porque, pensémolo así, tamén te libera desa carga, que é o que eu vexo cando a xente mantén 400 vínculos aí, porque unha vez, hai 10 anos, non sei, tivemos algo e fomos de viaxe, fixemos. Osta, pero saber que tamén te podes liberar. E isto é mirar a vida con realismo, con afecto, con respecto. E isto é, aí entra o amor. O amor propio. Non é nada extraño que todos os filósofos falasen do amor, non? Do afecto, que haxa poesías de amor, de desamor, de todo isto, porque o amor é o que move o ser humano. É o que nos move a vincularnos. Eu creo que é o máis importante. Que pasa? Que cando falamos de amor parece que estamos falando dunha historia romántica. Por iso a mí me gusta moito falar de afecto, ou de afectos, en plural, para que poidamos entender que dentro do amor logo hai distintos tipos de vínculos, sí? Pero é amor. Isto move o todo. Isto é a emoción da pertenza. Isto vincúlanos, facemos tribo, temos grupos, temos amizades fondas, e logo temos outras superficiais, que eu falaba hai pouco cun amigo, pois eu tamén, a favor
de que, pois que eu vou ao ximnasio, por exemplo, eu que vou ao ximnasio. Hai agora unha muller coa que adestro, coa que me sinto supercómoda adestrando, isto é maravilloso, e non somos amigas, pero aí tamén hai afecto. Por exemplo, eu valoro ese tempo, eu valoro chegar ao ximnasio e atoparme con esta persoa e adestrar xuntas porque me motiva, porque me sinto ben. É que non sei, por iso sí, vale, afectos en plural. Agora, a realidade é que ti a pertenza máxima é con esas persoas. Por iso non podemos estar conservando vínculos e vínculos aí, que parece que temos un faiado cheo de tranjallada que non funciona xa. E dicir isto non é superficial. É como, pois xa non me sirve todo isto, corto estes fíos. Isto sí que non é superficial, isto sí que é un acto fondo de autorrespecto, de amor propio, de valorar a túa vida, de valorar o teu tempo, de valorar quen ti és e vincularte en vínculos sans, máis fondos ou máis superficiais, pero sans, auténticos, así sexa adestrar no ximnasio 3 días por semana, pero con esa autenticidade. Compartimos isto e hai. Eu penso moitísimo nestas cousas e creo que a xente pensa moi pouco. Que nos movemos en unhas poucas normas sociais da corrección, da amabilidade onde non corresponde, de manter sempre todo. Mira, xa, isto rachou. E isto que eu digo desde ese narcisismo cultural, agora cóllote, agora marcho, agora, sabes, que despois volvo. Mira, é que agora xa non te quero. Por exemplo, non? É como, é que éramos moi amigas, levábamos moi ben xa, pero ti marchates. E isto, dis, por que eres capaz de andar facendo todas estas cousas? Porque ademais xusto estás sostendo fíos de vínculos que nin vínculos son, e non eres capaz de aceptar que a outra persoa tamén nun momento dado di, pois xa, está aquí. Iso é narcisismo cultural. E iso dan a soidade, e dan esa sensación de desamparo que eres ti que non te estás amparando. Que eres ti que non te estás querendo. Que eres ti que non estás respectando o teu tempo e ofrecerllo a calquera, sí? E como non respectas o teu tempo, tampouco sabes respetar o dos demais. E vivimos así un pouco como o show. Pois mira, eu non. Eu non quero vivir así. Eu, pois sí, hai un momento que dixo, mira, eu baixome disto. É que eu, pois si, con todo o mundo ben, vaite. Sabes, quero dicir, alégrome por ti. Vaite. Comigo non. Vaite tranquila, que eu son unha persoa. Nada máis, sabes? É así. E desde un punto de vista máis de chunga. Pois eu lévome, pois moi ben. Lévaste ben con 10 persoas. Cando chegues ás 11 son eu e vouche dicir, mira, comigo non. Así como para dicilo dunha forma que a veces precisamos dicirnos a nós mesmas dunha forma así, dicir, moi ben, estás aí e hai 10 persoas que te adoran, que responden ao momento cando ti, a 11 son eu e dígoche que aquí non. É dicir, no teu traballo, ca túa autoestima, co teu amor propio, a veces tens que dicilo desta forma, máis empoderante, e dicir, pois mira, eu non. Porque despois estamos nunha sociedade que todos queremos ser únicas, especiais e diferentes, e ao mesmo tempo queremos ser iguais, porque se non és igual non entras, porque ti tens que ser igual para pertencer, e tamén te tens que dicir cousas como, pois aí xusto non quero pertencer, porque eu non quero ser como a vos, só quería estar con vos.
pero sendo eu. Pois ti non nos vales. Bueno, e aí hai unha cousa que é superimportante nos vínculos, que é elexirse mutuamente, sí? E hai unha cousa moi importante nos vínculos que é descartarse mutuamente. Ti non podes elexir, ou non debes elexir a quen non te está elexindo. E a ti cando te descartan, a ver, que o falamos así, a ti doerache, pero ten que xa se despois entrar pois daquela eu aquí tamén descarto. É dicir, eu aquí xa non busco, eu aquí non elixo. Eu para ti xa non estou, porque a min xa me descartache. É amor propio. Es que a min xa me descartache. E non é, pois agora que fastidias. Non, agora non te fastidias, porque ti xa me descartaches. Por que te vas fastidiar? Marchaches contenta, vai. É dicir, eu terei que... O meu amor propio non depende de que ti... Non, estas cousas típicas de... Xa verá, algún día vais saber o que perdiu. Que non te perdiu, que te descartou. Sabes? Queríao así. Non te esforces, nin intoxiques a túa mente con que un día van saber o que perderon. Non lle vales. E desde o amor propio tens que dicir, non lle sirvo a esta persoa, está correcto, ten dereito, e logo xa veríamos, fixo as cousas mal, por exemplo, non? Porque unha persoa pode non servirnos e non respetala como ser humano. Isto está pasando pouco, e daquela ven todas estas cousas de ghosting e cousas. Bueno, pois tampouco non teño por que ir ali montarlle un pifostio, nin eres... Podo comunicarlo, mira, a forma que a fixeches é incorrecta e agora non só vou aceptar que me descartaches, sino que ademais sei que eres unha persoa que non é respectuosa e daquela, ademais de aceptar que me descartaches, para min xa vas aquí. E todo este traballo mental hai que facelo. E moitas veces dicíndolle aos mandados sociais que non me importa, que eu non vou por un manual, que eu vivo así, de acordo co que eu sinto, conectada comigo. Eu non teño unha relación líquida comigo. Eu coídome. E todas estas cousas, si son autocoidados, que os autocoidados non é paguei por ir aquí, paguei... Os autocoidados nunha sociedade onde a saúde mental está como está, o principal nos autocoidados son os teus autocoidados emocionais. Que a veces, iba a decir, isto non se pode pagar, que a veces pasan, pois xusto por buscar axuda. Sí, claro, a veces tens que buscar axuda para aprender a coidarte. Pero claro, os autocoidados emocionais son todos os días ti queréndote, atendéndote e respectándote. Se fosen como ir ao spa, toma, pago, xa quedei ben. Nin cando os pagas en terapia son así. Para que te axuden a poderte guiar. Isto é un traballo que debemos, que debíamos estar facendo todas as persoas, cada un por sí. E xa cando ti tes unha boa relación contigo, é máis fácil que teñas unha boa relación cos demais. É certo que vas detectar cando a outra persoa non é xenuína. É certo que non vas aceptar manter relacións que te lastiman. Aquela é o máis importante que temos que facer. O máis importante que temos que facer as persoas é pensar. Todos estes exercicios, claro. Pensar é o máis importante que temos que facer. En por nós. Cuestionar todo. A sociedade di que isto vai así. E eu agora vou pensar, a sociedade di ben.
a min sírveme. E logo buscar ese equilibrio entre ser e estar aí fora. Pero hai que estar aí fora sendo. Non podes estar aí fora ao chou, sin saber quen és. Porque eu a veces digo esta cousa de desconfía porque ti non sabes quen é, ti non coñeces a persoa. E eu ás veces digo, desconfía de ti que a min dame que non te coñeces, Ti daches esta oportunidade de coñecerte a fondo. E ás veces é que o digo talmente, é que hai xente que está convivindo consigo sin facer un exercicio fondo de coñecerse, de saber quen é, e sae por aí consigo e non sabe con quen está. E quen non sabe con quen está, cando está soa, como vai saber con quen está cando se xunta? Hai un dito que é este de xente con xente, dicía o pesco, as vellas din así, xente con xente, dicía o pesco. Ti tes que buscar esa xente que se corresponde con quen ti és. E para iso tes que saber quen ti és. E eu ás veces creo que hai xente con xente, xente que non se coñece a si mesma, e xa está, e viven así, é que é superficial, é que a sociedade líquida consiste nisto. En algo moi superficial, onde non... Xa partimos desa relación líquida comigo mesma, eu non me coñezo, e daquela non podo darme a coñecer, porque que lles dou aos demais, tampouco consigo coñecer aos demais, é un pouco así como sin sentido. A vida é un pouco así unha comedia. É unha comedia que por momentos é mala, É mala destas que dices, eu apago isto, marcho ler, vou apagar esta comedia e agora vou coller un ensaio que falta me fai.